todos e todas e benvido a Radio Sieiro, a Radio do Cole de Crecente. Hoxe temos un programa moi especial. A nosa compañeira Arancha ven a contarnos un conto. Para os de infantil, Catarina e o oso reciben a visita do curmán Pedro Saudanse e marchan sen rumbo polo mundo. Ás veces viaxan leva a Pedro sobre os hombros. Para Catarina pesa demasiado. Ás veces Pedro senta o oso no colo. Para Catarina pesa demasiado. Viaxan facendo carreiras, ás veces ladrando. Ás veces devagariño, ás veces moi rápido, ás veces chapuzan. Ás veces arrastranse pola area. Ás veces nadan e mergúllanse. Ás veces saltan sobre as ondas. Ás veces avanzan a catro patas. Ás veces colganse coma os preguiceiros. Mais Pedro non se atreve a tanto. Ás veces lánzanse de árbore en árbore coma os monos, mais o oso non se atreve a tanto. Ás veces viaxan sobre as xirafas. Ás veces bailan a samba con moita xente. Ás veces van con cuidado por se aparece a serpe. Viaxan sen rumbo polo mundo. Catarina, oso e Pedro.